esa bailadora que bonita é, debuxando voltas na punta do pé, na punta do pé, na punta do pé. Esa bailadora que bonita é. Bienvenidos a todos y a todas a Cinefilia. Este sábado terá lugar en Lalín a entrega dos premios Mestre Mateo. Lembramos que a serie Rapa e as longametraxes As Neves, O Neimune máis cuñados suman 40 das candidaturas finalistas. As finalistas a mellor longametraxe son As Neves, máis cuñados, O Neimun e Xusticia Artificial. Tres delas aparecen tamén como finalistas a mellor dirección: Sonia Méndez por As Neves, Luis Avilés por Máis Cuñados e Enrique Otero por O Neimun, xunto con Jorge Coira e Javier Cámara por Rapa. En mellor documental atopamos Aurora, Filmei Paxaros Voando, Salvaxe Salvaxe e Prefiro Condenarme. 8 curtametraxes compiten nas súas categorías: en imaxe real, Nai, Platónico ou Platónica, Pura e Véxote, en animación, A Etimoloxía, Eu vou comigo, Noites de Prata e Sinapse. O noso programa Cinefilia volve a ter tamén triple nominación aos Mestre Mateo deste ano e competirá a mellor programa xunto cos Pés na Terra, Nosoutras e Recollendo Músicas. En mellor realización tamén temos nominación xunto con Jairo Iglesias, Marcos Nine e Adolfo Fernández. Mentres, na categoría de mellor comunicador, este ano estarei acompañado por Estíbaliz Veiga, Juan Fuentes e Paco Lodeiro. Lembramos de novo que as premiadas e os premiados daránse a coñecer na gala de entrega de premios que se celebrará o sábado 15 de marzo no Lalín Arena. E agora imos a repasar as películas programadas no Cineclube Padre Feijóo para as próximas semanas. O crítico de cine e programador Severiano Casal de Rei estivo connosco para falar de dous festivais nos cais está involucrado: o Imaxinaria de A Coruña e o MIFE de Santiago de Compostela.
Severiano darános as claves destas dúas citas cinematográficas e tamén nos falará do seu novo proxecto cinematográfico, o podcast Cinema nas Ondas. Hoxe arranca Imaxinaria, que é un festival de cine de animación, un dos festivais únicos en Galicia, xa que se centra na animación máis de autor, é unha das características que ten, e este ano chega a súa terceira edición. Imaxinaria pois, é un festival pois, que busca sempre pois, afondar no que é o mellor da animación mundial e de feito nestes 3 anos fomos medrando pouquiño a pouco a hora de seleccionar. Eu son das persoas principais que me dedico a ese visionado e a buscar cintas para a sección oficial. Se ven despois os responsables de toda a organización, son por un lado na dirección artística está Alberto Vázquez, que é un dos nosos máximos representantes da animación aquí en Galicia, no que sería a dirección técnica pois está Matilde Rodríguez, que tamén é coñecida por ser a responsable de eventos como a MIC, que é unha mostra de ilustración. Como dicía, o festival arranca hoxe, a súa sede ten na Coruña, na sede da Fundación, que é o principal sponsor do festival, terá continuidade ata o domingo 16. É unha dos pratos fortes que poderemos ver nestes 2 días. Hoxe, por exemplo, poderá verse Planeta Salvaje, que é unha cinta de animación clásica de René Laloux dos anos 70, mentres que o domingo veremos Flow, que ademais ven de gañar recentemente o Óscar a mellor cinta de animación, o cal tamén vai a ser un gran momento para poder ver o filme en pantalla grande. Os espectadores eu creo que agradecerán moitísimo. Ademais, o festival terá este ano como principais convidados, por exemplo, a Joanna Quinn, que é unha animadora británica moi recoñecida, que xa estivo nomeada aos Óscars tamén en varias ocasións polas súas curtametraxes. Tamén teremos a Boris Lavé, que é un director francés máis especializado no marco da animación experimental. E finalmente teremos a Coque Riobó, que é un director español que é coñecido tamén por gañar o Goya a mellor curtametraxe de animación no 2006 por a súa curtametraxe El viaje de Saiz. Entón, estes 3 convidados van a ser tamén un dos elementos que atraerá aos interesados na animación, xa que todos eles farán as súas charlas, darán masterclass, tamén se verán en retrospectiva os seus traballos. Por exemplo, no caso de Coque Riobó tamén levará o premio ao activismo, que tamén é unha das marcas de identidade do festival, xa que sempre se premia todos os anos a unha persona que os seus traballos pois tratan ou afondan sobre o mundo dos dereitos ou outros temas de carácter social. Polo tanto, este é un premio moi importante dentro do noso festival. En canto á selección oficial, pois podo dicir que este ano teremos traballos que foron premiados nos grandes festivais de todo o mundo, como poden ser Cannes, como poden ser Annecy, como poden ser Venecia, etcétera, etcétera. E nada, podería comentar tamén como detalle que, por exemplo, na comparativa cos festivais de animación que están sendo máis ou menos nestas datas, pois digamos que estamos ao nivel dos máis punteiros destas datas, sí? Entre os cales eu destacaría, por exemplo, o Festival de Animación de Bruselas, por exemplo, o Cabún de Holanda, o Animac de Lleida, o Festival de Animación de Stuttgart, festivais que están todos eles moi próximos e que todos vamos a compartir máis ou menos un programa bastante similar. Polo tanto, isto demostra que estamos facendo un traballo bastante arduo de conseguir as últimas
animacións máis destacadas do momento. Como remate, pois destacaría o feito de que estes traballos a competición pois poderán levarse un total de 5.000 euros, o sea, hai unha serie de premios nos cales pois temos en total 5.000 premios, 5.000 euros en premio, que é unha cantidade bastante interesante tamén para estas producións. Bueno, esta semana é bastante intensa porque paralelamente tamén arranca hoxe mesmo a MICE, a Mostra Internacional de Cinema Etnográfico, que neste caso se celebra en Santiago de Compostela, no Museo do Pobo Galego, que é o organizador desta cita, que é importante xa porque ademais cumple o seu 20º aniversario, así que é unha efeméride bastante importante para o festival. E, bueno, tamén teño algo que aportar a este festival, xa que formo parte do xurado este ano, xunto a Viviana Fernández e a Rita Capucho, e tamén será unha semana que terei que estar indo e vindo entre Coruña e Santiago para poder atender os dous festivais. Como arranque do festival, pois non podería ser máis especial, xa que o pistoletazo de salida ven coa cinta O carro e o home, un filme do ano 1940 dirixido por Antonio Román, e tamén con guión de Xaquín Lourenzo, máis coñecido como Xocas, que é un dos grandes etnógrafos da historia de Galicia, e tamén o primeiro director do Museo do Pobo Galego. Polo tanto, que se arranque con este filme é casi pois como unha obriga hasta certo punto, non? Porque ademais tamén foi o filme que inspirou que se crease no 2005 a propia mostra, que naquel momento era unha pequena mostra e pouco a pouco foi medando hasta convertirse no festival importante que hoxe temos. En canto aos elementos que poderemos ver na MICE, pois haberá 13 filmes a competición, 9 deles na categoría internacional, outros 4 na categoría galega, e despois haberá toda unha serie de seccións paralelas, entre as cales podemos anotar, por exemplo, a sección Lindes, onde se poderá ver Salvase Salvaxe, que tamén foi un dos grandes documentais do ano pasado, que gañou, por exemplo, o Festival Playdoc de Tui, e que se estrenará agora en breve en salas de cinema. E, bueno, todo aquel que queira velo no contexto da MICE, pois ten aí unha oportunidade, senón, pois, agora en breve, pois na carteleira. Tamén temos, por exemplo, a sección Impropias, que tamén é unha das seccións importantes do festival, que é como unha sección na cal se dedica un espacio ao mundo femenino, a mirada femenina. Neste caso, pois aquí estará como principal atractivo a filmografía de Laila Pakalnina, que é unha directora letona, e que tamén con esta cineasta pois é destacable pois o tono co que introduce o humor no seu cinema, na súa forma de ver o documental, e ademais tamén isto pois pretende ser como un dos elementos que quere definir a MICE deste ano, precisamente ese sentido do humor. Para rematar, pois igual me tocaría facer un pouco de autopublicidade, non? Porque estamos agora en Lalín, dende Radio Lalín, estamos pois movendo un novo podcast que facemos, e que cada semana ou cada 15 días pois teredes a oportunidade de escoitar por Spotify pois as últimas novidades sobre o cinema, a actualidade dos premios, o mundo dos festivais, que acabo de comentar, por exemplo, tamén a carteleira, etcétera, etcétera. Así que animo a todo o mundo que poida, que queira, que aí ten este podcast que se chama Cinema nas Ondas, e que precisamente, por exemplo, no último capítulo que saiu o pasado venres, pois tendes un especial sobre os Óscar, así que se algún quere ter algunha pincelada extra sobre o que foi os Óscar, pois aí está o último programa para escoitar, para todos os que queiran escoitalo. E agora imos a repasar xuntos as películas programadas na carteleira do cinema comercial, nas novidades das plataformas digitais e a nosa axenda de festivais galegos. I want to tell you a little story. A few months back, my friend Woody Guthrie and we met a young man. He dropped in on us out of nowhere and he played us a song.
A Complete Unknown sobre Bob Dylan é sem dúvida um dos melhores biopic musicais estreados recentemente. O mérito principal do filme, de James Mangold, que já dirigiu no 2005 um notável biopic sobre Johnny Cash e June Carter, é que não se preocupa de desentranhar o enigma Dylan. Simplesmente conta uma etapa muito concreta da carreira profissional do cantautor, centrando-se mais bem sobre as suas composições e relatando um momento histórico e musical determinado. Quizás o che falta no biopic de Mangold è a ousadia, però non è necessariamente un demerito conseguir contare una storia con sincelezza e un certo rigor, assim que o filme aguanta perfettamente a sua durazione de case 2 horas e media. Timothée Chalamet encarna literalmente a Dylan. A maior está acompañado por las boas actuacións de Mónica Bárbaro no papel de Joan Baez, Edward Norton no de Pete Seeger e ou de Elle Fanning, entre outros. O filme chegará a emocionar aos admiradores do cantautor, sobretudo nos momentos musicais. E aos espectadores alleos a súa obra entrará a curiosidade de explorar máis en profundidade na súa discografía. That's how I got so far. Good start. Primo. Elizabeth está viva. Brady Corbett, depois de dirigir 2 longa-metragens que já apuntavam a um diretor interessado em histórias pouco convencionais, chegou à gran pantalla com The Brutalist, um filme de 3 horas e media ambientado a metade do século XX e rodado em 70 mm. The Brutalist è un falso biopic sobre o arquiteto húngaro Laszlo Toth, interpretado por Adrien Brody, sobrevivido ao Holocausto e que fuxe da Europa da posguerra para chegar a Estados Unidos, no intento de reconstruir a sua vida. Corbett sírvese do estilo brutalista para poñer cabeza abaixo o soño americano, desde os primeiros encadres. Deconstrúe e destapa por completo a fachada máis hipócrita, mercantilista da sociedade estadunidense. The Brutalist è una película robusta, formalmente clara e honesta, o igual que as obras arquitectónicas, as cales se inspira. Lo siento, ¿me la devuelves, por favor? No nos quieren aquí. ¿Quién? La gente de aquí. Ellos no nos quieren aquí. I'd like to welcome on the stage Belle Gibson. A serie de 6 capítulos de Netflix Vinagre de Manzana relata a história real da influencer australiana e gurdo benestar Belle Gibson, cuja rivalidade con outra estrela das redes sociais vai seguir das mans cando mente sobre o seu cancro, mentre promuove una dieta milagrosa. A serie ten una linguaxe fresca apoiándose sobre una montaxe frenética e unas boas actuacións. Vinagre de Manzana é uma série moa e actual, que pon os focos sobre as estafas relacionadas cos tratamentos alternativos e que abre unas reflexións urgentes na época das redes sociais. Belle Gibson? The brain cancer. Right. I want to build something meaningful that lasts. I want to do an app. Belle Gibson. She just wants me to help her out a bit professionally. Of course she does. She's competitive with me. I have recently been diagnosed with a 3rd cancer. It has 90,000 likes. She does not have spleen cancer. Always know what you're putting in your body. Belle, it's a simple question. Do you have cancer? I want to destroy her. This is a big story. It's about a woman with terminal brain cancer. She's probably killing people with her lies.
Lucy idolizes her. I don't want to be messed around by more doctors. Belle doesn't have friends. She has hosts. She offered to raise money for surgery for Hunter. I know you want to do the right thing. You'd have to be an actual sociopath to do that, and I am not. I mean, I could do like 50 personality quizzes right now, and I am an empath every time. Moitas grazas a todos e a todas por seguirnos. Vémonos a semana que ven, aquí en Telemiño. Mentras tanto, como sempre, buone visioni! Esa bailadora que bonita é, debuxando voltas na punta do pé, na punta do pé, na punta do pé. Esa bailadora que bonita é.